Todas as gandeirías teñen excedentes de purín. Esta, por exemplo, está en Valdodubra, e aquí a grella teñen atascada. Valdodubra non está designada como a zona vulnerable a contaminación por nitratos, pero o que facemos é quitar unha parte deste purín e levámoslo para procesar, vale? Témoslo aquí, quitamos unha parte e levámoslo, non? Aquí hai dous. Unha parte, e a que non podemos, pois, bueno, lle botamos o aditivo que se xera no equipo que temos de procesamento do purín, onde mantemos o purín a 70 grados centígrados para incubación e granulación posterior. Bueno, pois eso, ao final foi indo para baixo. Sei que non lle tocaron aquí, só se ve ali nos bordes, só se ve ali, a ver se se enfoca. Iso, que non lle tocaron aquí, só se ve ali nos bordes, xa foi indo para baixo. É tremendo, isto estaba colapsado. Foi indo para baixo, e sei que agora está sacando no purín, e vaille moi ben, sale moi gordo. Só lle quedou ali na esquina, naquelas esquinas, que é onde non pisan as vacas. E foi indo para baixo. Foi indo para baixo. Botamos o noso aquí hai 2 meses. Hai 2 meses que botamos aquí o noso produto. O que salía do separador ali. Do separador ten o compostaje, vale? Entón, mira que ben quedou. Que pasou, Pepiña? Que pasou, Pepiña? Mira que ben quedou. Que mansiñas son estas vacas.